Somos a banda da Loba e sempre nos gusta dicir que facemos un estilo caleidoscópico porque mesturamos moitísimas cousas, rock, folk, pop, bueno, e todo o que se nos ven así á mente cando facemos as cancións. Todo moi ecléctico, desde temas moi tranquiliños, pasando por ska, pasando por tradi, algo de cumbia. Temos de todo un pouco, moi caleidoscópico, como xa dixemos. Efectivamente. Pero o que vimos ter, sobre todo, é moita festa, porque sempre dicimos que tedes que bailar, que a xente ten que berrar e ten que disfrutar con nós. Así que nada, aquí estaremos, a banda da Loba. Dende o mes de decembro estivemos presentándonos o primeiro traballo, Bailando as Rúas. Estamos moi contentas porque a verdade é que está tendo moi boa acollida e agora todo este verán pois estivemos tocando e agora xa pois enfilando o outono e o que vai a ser pois eso, a preparación do seguinte traballo. Seguídenos nas redes sociais, que estamos sempre aí anunciando os nosos concertos e todo o que facemos, e fainos moita ilusión que nos faledes e que interactuedes con nós. Complicar, vente pa Barna, en el Borne, en el Raval, en la zona franca. Y si te quiere complicar, vente pa Barna, en el Borne, en el Raval, en la zona franca. Fui a visitar a mi primo a las casitas baratas. El 9 se demoró y allí me dejé.
traje una pasta. Cuando volví a Barcelona, el lodo ya comenzaba. Después de comprar mi ticket, me fui a enchufar la guitarra. Y si te quieres complicar, vente pa' Habana. En el Born, en el Raval, en la Zona Franca. Y si te quieres complicar, vente pa' Habana. En el Born, en el Raval, en la Zona Franca. Yo le compré pa' ayudar una birrita en la Rambla, a cerveza, Fanta, beer, le eché un eurito a la estatua. Caminando me detengo en la esquina de Ferrar y Nicola en el Glacial me regala un cubata. A verdade é que máis satisfeitos non podemos estar. O público excepcional, a praza chea os dous días, as actividades paralelas completamente cheas, home, as propias imaxes que van a sair xa reflexan un ambiente festeiro e todo o mundo disfrutando. Cun esforzo de moitísimos voluntarios e dunha comisión que temos dentro da asociación que loitamos día a día durante todo un ano para organizarlo un ano máis e unha aposta importante, eu creo que ao final, pois, cando lle pos cariño a algo e realmente hai un esforzo, pois dá os seus froitos. E eso, sobre todo, con todas as mans humanas posibles, cerca de 50 voluntarios que estamos aquí traballando no festival e non moito máis, a verdade, e con cariño, sobre todo eso, con cariño. Alberto. Mal, relacións internacionales aquí, nós son os que damos ca creme de la creme con Alberto. Yo solo sé que había nieve, Alberto. Non sei se recorda de nosotros, el señor presidente. Pero a próxima invitamos nós, tranquilo, Facemos as cousas. Pois hoxe vai ver un bolazo que flipas, van bailar a morte, van reventar, van suar. Bailar. Van bailar. Bailín. A reventar o torreiro. Que di vostede, señor Ternadas? Alberto. Alberto Porto Irmão. Trabajando nello. O nome non vai ser José Ángel. Tenos que chegar primeiro a subvención da Xunta, cando nos chegue aí. Alberto. Alberto, meu irmán. Cando chegue a subvención de Alberto. Albertillo. Decidiremos cando falábamos. Non sei, pero o título vai en castellano fijo. Levo tres minutos sin pensar. Fai tres minutos que non penso. Sete son os días que levo sempre a Antante 20. Eran as 8:20. Bajei por un café, 1,20 € Antante 20. Cantante 20, levo 7 días sin dormir, recuerdo un día. Tanto tiempo y ser mentira, quedó muy fina la sintonía. Cantante 20, bajé por un café. Pois aquí seguimos, empezamos nos Revenidos, seguimos no Armadiña Rock e temos aquí a unha man de xente xa. Cal é o grupo que máis vos transmiteu este Armadiña? SES.
Sés. Por qué? Porque Sés é a primeira persona que empeza a cantar en galego con sentimento, tío. Sés estuvo sublime. Canto que canto na Habana, canto donde me petan. Pois escándalo de unha festa da hostia. Dúbida ninguna. Queremos ter butalina. Sí, sí, estamos bueno, esperando todo. A banda del sol, a banda esta de Surso Souto tamén está moi guapo. E agora vemos a ver ter butalina. Na máis. Ademais, gustanos tamén, pero bueno, creo que acho. Que sorte ten ter butalina, que vemos che de xente a ver. O Sonono Machine. Sonono Machine. Sí. Sí, pero fundamentalmente porque é familia de Brais. Eu quero ver a ter butalina, ela quere ver a nadie, en verdad. A Cenzar. A Cenzar, esperámolo. Vim por ter butalina, pero bueno, había grupos bastantes papudos, que era Escándalo GZ, Pegatina e así, eso mola. Rollo, eu que sei. Eu penso que deberían de cobrar por este festival porque... O sea, acampada gratis, concertos gratis, leva un cartelazo de hostia. Moi boas, Escándalo GZ, dende Pontareas, hoxe aquí en Combarro, un grupo de ska punk desde o 2007. Estamos á espera de acabar a tempada e ter unha reunión pendiente a ver que hostia vamos facer do ano que ven, ¿no? Porque isto vai así, de aniño en aniño, a ver como aguantamos, ¿eh? Non é tan fácil. A facer desfrutar a xente. Sobre todo, chegaremos a última hora e que a xente non decaia. Hai que aguantar aquí hasta as 4 da mañán, ballando, protestando, berrando, cada un o que queira, pero un no parar. Estamos pendentes de sacar un novo videoclip tamén. Despois do de Diversa Diferente que anda por aí, pois dentro de pouco sairá outro. Estamos nisso. Non me quero marchar sen agradecer o Festival Armadiña por un simple motivo, porque contou cos grupos da Galiza e cos grupos en galego nos cartéis en grande, iso é moi importante na Galiza. Paranoia mete muchísima cara. Es sublime esta mujer. Muy guay, un grupo que nunca escuché en directo. Y la verdad es que, no sé, sorprendeme mucho y gustame mucho. Adiós, mi corazón. Y que te den por ahí. Somos una pandilla de Ferrol que andamos a menudo por ahí.
cando podemos, claro. E nos permite o traballo os nenos e todos. Pasámoslo moi ben, estamos aquí en Combarro. Somos italianos e estamos aquí participando a este festival, nos encanta, nosotros vivimos aquí. Nunca había venido a este festival, encántame moitísimo. Xa se me nota na voz que dino todo, estou bastante afónica xa, encántame, teño pensado vir todos os anos, a verdade. Vemos a ver a despedida solteira da nosa amiga Reyes. Vemos da Guarda. Meu mozo chamase Pablo, é daqui de Cambados. Combarro, tía. Nós ainda estamos comezando. En plan, chegamos fai nada e só lo viñamos hoxe. Pero ainda estamos no inicio total. Foi un fiestón de la hostia. Eché la bolsa de ron barato e Coca-Cola do Mercadona. Hay quien va a sitios caros, 20 euros eché la copa de hielo en Macedonia. Hay quien bebe para olvidar e ponse sentimental e no para de chorar. Ay. E hai quen vai descarallada a un concierto de noite fechada e come, bebe, baile, vai fichar. Vale, nós somos noite fechada, aquí está Carmelo, saluda Carmelo. Hola. Que nada, sí, estou encantado, empalmadísimo de estar aquí no Armadiña de sesión Bermú, que era unha novedade para mí, nunca fixe unha sesión Bermú, estou encantado, descojonado aquí coa peña que hai, isto é a hostia, vinde sempre que poidades. Temos aquí o noso Road Manager Stage Tour Manteca. Bonitas declaracións do individuo. Nada, eu son Gustavo Rey, ao baixo. Carmelo Boya a guitarra. Nolo Chazo ás cacerolas. Matías Leiro ao tubo de crema solar. Facemos rock and roll, vense chamando isto que faleu, bro. Jandallada, trangallada, todo isto. Pues nada, xa non é primeiro vez que topamos con vos, xa somos casi da familia todo. Ay, borracho, de licor café. A mí se me preguntaran, oye, que tal o vosso último disco? Como diría, bueno, eu diría, o próximo disco está de puta madre, porque ainda non fixamos as cancións, pero vamos facer uns temazos, xa vos lo dixo. Adelanto, non sei cando vai a salir, pero o primeiro está ben. Pero, o sea, o segundo, moi ben tamén, ten uns temas guapos, pero o terceiro vámoslo reventar. Nada, se alguén me preguntara, por exemplo, por que rompes tantas cordas nos conciertos? Bueno, pois non sei, eu creo que a atacada que lle dou as cordas, eu xacho moito de xachar, pero moi duro, estou acostumbrado ao lejón, a poñer patacas e a isto, entón, cando collo a guitarra, é que... Cando collo a guitarra... Ataco igual como se fora o lejón, como se estuvera na leira. Bueno, non me lío máis, deixo o micrófono a Gustavo, gracias. E ai, borracho de tinto, e ai, borracho. A ver se nos deixan aquí armar unha festinha. Bueno, ao final, tanto por delante como por detrás, se armou unha boa festa. Ora, pa o ano que ven que o concello solte máis pasta, tío, e quero unha puta batea aí no medio e quero tocar nunha batea, tío. A min a pedra non vale, tío. A min o palco, como xa se ve, o palco nos queda corto. Entonces eu quero unha puto transatlántico, joder, pa tocar. Non sei que di o meu colega. Di que moi bien todo, todo moi rico. La guindita. La guinda. Va, Agus os va a poner la guinda. La guinda. La quinta final. Bueno, sin máis dilación, isto vos a seguir a Nolo Drums en Instagram, @ Nolo Drums, new video, como é profile. A la bella, chavales, chejou, xa, chejou de facelo tonto que isto pa nos cobramos por isto, bella. Chao, chao, Sin pensalo tanto, tens de cheo un ije, o importante, pásalo ben, son feliz, tocando aquí, no podo queixar, mas a justo non podo estar. Ponseme o carallo de punta, cando vexo tanta xente xunta, escoitando noite fechada. Recorremos o
país, furgonetes sin dormir. Discotecas e jalpons, festivais e comunións. En calquer bar unha revolución. Son feliz tocando aquí. Non me podo queixar, máis a justo non podo estar. Pónseme o carallo de punta cando vexo tanta xente xunta escoitando noite fechada. Eu dicía que este concerto a estas horas non pegaba nada, pero agora mesmo doche a razón de que, xenial, os pés molladiños, o único, dáballe esa volta. A volta, que tocaran claro. Cara aquí. Toda a xente que está ali, estaba aquí. Máis vivos que nunca. Bota de crema. O que se tiene os festivales, sintes euforia, sintes ledicia de estar cos teus. Buah, se está increíble aquí, chavales. Buen ambiente, buen vermú, buena fiesta, buen concierto. Es increíble este festival. Me flipa, tío, con barro. Pueblo bonito. Así da gusto. Eso es la Galicia pura, joder. No, con esto es súper guay, Vamos, a mí mola me mogollón. ¡No, no! ¡No! ¡Hostia! ¡Que estrogo la miña nai! ¡No, no! ¡Quita, quita! ¡Hola, mamá! ¿Estuvo ben? Es una data sinalada, ¿no? Calendario a fuego. Pero hay que venir siempre, todos los años, repetimos, llevo 3 años viniendo, cada vez mejor. Con ganas del próximo, ya. Que esto es calidad de vida. Galicia, calidad, ¿eh? Con barro a fuego, sí, sí. ¡Alume! ¡Alume! La verdad es que muy bien, un lujo. La verdad es que esto es un paraíso. Nunca estivera en un festival y estoy flipando. Sabedes que isto é un festival, está na primeira lista de festivales, a xente, o paisaxe, a hostia, coa playa e todo iso. Sinceramente, non teño palabras, esta xente traballa moito, realmente fai de Con Barro un festival
de primer nivel. Mira, estás bárbaro aquí, ¿eh? Está muy bien este festival. Disfrútase moito polo día e pola noite. ¿Y este último festival do teu calendario festivaleiro? No, seguro que no. Seguro que no. Semana a semana tenemos que ir viendo ahí lo calendario de la Zeta Música, que informa de todo. Pues recorrendo Galicia de festival en festival todo verán, porque bueno, un poco, xa, o que nos gusta, aproveitando este sitio tan emblemático como Combarro para pasar un fin de semana estupendo. O mellor, aparte este ano que tenga aí o link co cartel, eso é pura maravilla. O máximo. Cada ano mellora, somos moi fans. 2 e 3 de novembro, pois todos os festivaleiros tedes unha cita enchantada no Castañazo Rock. E o teu favorito para esta noite? Sonoro Machín, cumbia. Veña, todos a bailar. Bailongo sempre. Cumbia para todos. Baila conmigo. Sonoro Machín é un grupo de cumbia, o que intenta facer cumbias, intenta facer unha verbena nos seus concertos, unha verbena deste século, ou do século que ven casi, unha verbena actualizada, é unha verbena que faga mover pés e cabeciña, eso é Sonoro Machín. Damos que a presentación do último disco, este ano, e nada, aí tocando moito. Bueno, xusto hoxe no Armadiña é o último concerto de varios meses. Logo ano que ven vamos descansar para coller forza, reorganizarnos e ir con moita forza para un aniño e pico para volver con máis enerxía. Eu non sei o que ten a morena. Eu non sei o que a morena ten. Eu non sei o que ten a morena. Ai, que todas a queren ver. Ai, que todas a queren ver. Ai, que todas a queren ver. Eu non sei o que ten a morena. Eu non sei o que a morena ten. Se paso San Benitín, a ver, ve. Paso San Benitín. Se paso San Benitín. Moreno, ay, no sé qué moreno tiene. Paso San Benito.